A marea sube e baixa e está en movimento. Parece que as augas non se poñen tranquilas para este partido e Xoán Hermida bateu nelas nesta xornada. O Pontevedrés ten claro que non vai a recoller a súa acta de deputado, pero tampouco vai a renunciar a ela ata que Paula Quinteiro presente a súa dimisión. Eu polo de pronto, como vos digo, non vou a coller acta, pero tampouco vou renunciar a ela porque non estou disposto a que a ética e a lealtad con En Marea con esas dúas cousas se xoguen e, polo tanto, se eu podo reter eso para que con eso non se xogue, vou non facer. Desearía que esta fora a última roda de prensa e que a seguinte xa fora para a renuncia efectiva e que vos enterades da renuncia efectiva. Espero que sean días, xa digo, incluso horas. Na man de Paula Quinteiro está dimitir e facilitar que 2 diputados novos entren no Parlamento Galego. Os seguintes a min, que serían, en este caso, creo que Julio Torregrosa e Mariano Valo, non? Nas súas mans está, na de ninguén máis. Hermida cree que os deputados de En Marea deben ter lealdade co partido e co seu líder, con Luís Villares, e que os estatutos están para cumprilos. Co cal, Hermida agarda que Paula Quinteiro presenta a súa dimisión dun xeito inmediato. Eu quero recordar que ao marxen dos debates políticos que poda haber, de si isto ao final evoluciona cara a unha coalición, a unha federación, a un partido instrumental ou o que sea, creo que todos os diputados e diputadas que nos presentamos ás eleccións o fixemos aceptando uns principios políticos, uns principios orgánicos, unhas reglas de xogo e un código ético. Digo isto porque todos os diputados e diputadas, aparte da tribu a que queran pertenecer nos seus ratos libres, son diputados e diputadas de En Marea e, polo tanto, deben disciplina e respeto e lealtade ao proxecto de En Marea e, polo tanto, creo que faría ben algúns diputados de deixar de amparar a Paula Quinteiro e aceptar esa consulta aos inscritos que se vai celebrar próximamente e que terá que definir o futuro de Paula Quinteiro. Hermida dixo que toma esta decisión co único fin de defender a En Marea e que, ademais, se Quinteiro decide irse ao grupo mixto ou os mareantes e as mareantes deciden que debe continuar, el desbloqueará esta situación e 2 novos deputados entrarán no Parlamento Galego. Mentres, Hermida seguirá presionando co único fin de que Paula Quinteiro presente a súa renuncia.